Dios mío, qué barbaridad. Moi buenas. Hombre, Lisardo, amigo, boas noites. Que tal? Case llegou a dar a outra porque con esta secada armamos unha desgracia antes do tempo. Rara, cousa rara. Bueno, pues pasa, hombre. Ai, Toma asiento, véñase cómodo. anda carallo. Bueno, vamos alá entón. Por certo, Lisardo, Hola. Que? que é iso que trae aí na mão? Home, pois faime gracia que o pregunto usted cando foi usted o que me puxo a artrofia. Artrofia, que lle puxen artrofia, home, que lle puxen artrofia. Vamos a ver. Eu diagnostiquei que tiña artrosis nunha mão. Non lle puxen artrofia, ten artrosis. Xa para xa por sería así logo. Eu que sei é que o brazo un día estaba ben e o día siguiente xa tiña artrosis. Como lle chamou? Artrosis. Artrosis esa. Pero vamos a ver, que se ven queixar, carajo, que leva usted meses dicindo que lle doía o brazo? Eso xa viña de atrás. Sí, a verdade, últimamente doime todo e todo a vez e en todos os sitios. É unha pena, unha desgracia, Lisardo, unha Non sei desgracia. se vos pasa a vos tamén. E que película sea? A ver, bueno, Claro. deixese de película. Pero por eso comprei esta chulada. Mire pa aquí. Moi ben, pero vamos a ver, pero explíquenos pa que é iso? Isto? Sí. Isto é para devolverme toda a vitalidade e a elasticidade que tiña cando tiña 20 anos. Carallo, pois xa ten que devolverlle elasticidade, Oi, cuidado. dixéronme que hasta ten inteligencia artificial e todo. Coño, a Sí, prótesis ten inteligencia artificial. Sí, voulle facer. A inteligencia que lle falta... Quere que lle faga unha demostración? Ah, pero, home, pois sí, a ver, enséñose como vai. Voulle falar. A ver. Ia, ponme como cando era mozo. Eu creo que non a cargou, Modo mozo. Coño! Vai ben, vai. Vai ben. Que fai? Que fai? Ei, Bueno, Marquito. que fai, oh? Ei, pare, que fai? Pare. Apague a mão. A ver, mira aquí. Espere, coño. Pero que fai? Ai, Dios, yo pai, pensei que me desconsulta. Home, me Pois cago. é o espírito do John Travolta. Sí, o espírito Ai, de outra que volta. barbaridade. Dios. Ai, Dios mío, querido doctor Ballino, estou preocupado. Sí, Son mitad home, mitad robot. te quedas de imbécil. Anda. Usted non veo aquela serie da muller biónica. Eh? Unha que lanzaba misiles polas tetas. Que muller biónica e nin que rabo de gaita, me polo amor de Cristo. Pero vamos a ver, onde sacou usted esa trapallada? Había que comprar por AliExpress, sabe, Que virgen? va? Comprei na mire. Non sabe que os domingos poñen ali do lado de fora da iglesia un rastro de cousas de sundón? Bueno, carallo, acabáramos, Comprei na ali, é simpática. Bueno, pero se comprou ali non me diga máis, mire. Usted últimamente fai unhas cousas moi raras, a verdad? Pero bueno, igual. Que quere? Que viña? Veño, porque... Sabe o que pasa? Non entendo as instruccións. No, xa vexo que non la ten moi E controlada. usted como estudiou entenden esas letras raras. Sí, xa vexo que... A ver se entenderá usted as instruccións, porque estou perdido. A veces fai o que lle dá a gana. Tome, Xa mire. vexo, trae para cá, que compran as cousas e non saben andar con elas. Coño, Que? pero que vou entender esas instruccións veñen en chino, animal. Que lle quere que lle entenda isto? A ver. A ver. Me cago no precio da gasolina. Xa me parecía a mí. Mire como apreta. Xa, compramos trapalladas. Pero... Eu tenho aquí estes botóns. Eu voulle dar aquí ao botón a ver que fai. Pero que é iso? Non sei, este debe ser o programador. Un programador. Modo cuncas. Modo Juncas. ¡Ostras! Case coisa. ¡Coño! Anda, buscadme. ¡Coño! ¡Sí, señor! ¡Mira cómo! Mire. ¡Mira! ¿Cómo conoce? A inteligencia artificial. Pero tema, escoita. No, espere, a máquina é lista que sabe que lle gustou. Sí. Mira como se vai a taza. Mire. Me cago en la leche. Pero ten aquí máis funcións. No, pero espere, mire, non lle ande dando os botóns, sin saber para que son. É mellor buscamos en internet as instruccións, ou non lle ande dando aí, ó, deixe. Oye, aquí non pasará nada. Pero non lle ande dando os botóns, home. Modo relaxación.
Sardo, coño, que estamos na televisión. Sardo, coño, que estamos na televisión. Para de... que fai, coño? Pare con manubria esa, hombre. Apaga a manubria. Cago na leche. Non apaga. Apaga o aparato, coño, que está xente aquí mirando para usted. Apague, dalle... Doulle o botón, pero... Dalle o botón, Sabe Dios que fai. Dalle o botón. Igual é peligroso. Pero dalle o botón, Doulle. hombre, claro, que está aquí pintando ridículo, joder. Dios mío. Por amor de Cristo, estamos nun programa de televisión, usted aí facendo maniobras. Joder. Hostia. Ei! Que fai? Non sei. É a mau. Entrou no modo bastonazo, me Eu cago non na sei. leche, quieto. Quieto, ei. É a mal. Quítelle a batería, Que batería. batería nin que carallo. Quítelle a batería. Vai con luz Me solar. cago en Dios, estamos jodidos. Vai con luz solar. Eso. Perdón,